Hai máis de 100 anos, milleiros de españois confiaban nunha farmacia de Santiago para tratar mareos, fatiga e incluso estreñimento. Esa farmacia segue aberta no mesmo sitio, a Farmacia Vescansa, na Plaza do Toural. Ben, que che conto. O seu fundador, Antonio Casares Rodríguez, foi un auténtico pioneiro. En 1851 iluminou por primeira vez a noite compostelá co arco voltaico, cando a electricidade aínda era unha rareza en Europa. Imagina a sorpresa da xente de ver a praza iluminada pola noite por primeira vez. Co tempo, a farmacia pasou á familia Vescansa, que en 1917 fundou os Laboratorios Vescansa. Foron os creadores de produtos míticos que estiveron en case todos os fogares españois. O laxante Vescansa, as pastillas Mareosán para os mareos ou a colonia Musgo de Compostela, que permitía levar o arrecendo da cidade alá onde foses. Hoxe os laboratorios están no polígono do Tambre, centrados en cosmética e en produtos farmacéuticos. E a farmacia, pois segue no lugar de sempre, conservando a súa esencia histórica e os mobles centenarios, ademais dos clásicos albarelos. Aqueles botes de cerámica onde os boticarios gardaban as súas fórmulas máxicas. Se entras, aínda podes velos alí, como unha xanela ao pasado. E ti, que pasas todos os días por aquí, sabías a historia que albergaba dentro? Lemos vos nos comentarios.